Os veciños de Sobrado do Bispo recórdannos que están en plena Semana Cultural. Si, esta que vai dende o 15 ao 20 de xullo. A Asociación Cultural Porta da Cadea, co seu presidente Juan Carlos Arias Conde e Gonzalo Durán Piñeiro, un veciño de alí, desas terras de Sobrado do Bispo, vannos explicar en que consiste esta semana a que les chaman Semana Cultural Emulart, na que vai haber exposición de pintura, de escultura e diversas actuacións musicais. Pois adiante, chicos, que nos contades? A fermosa localidade de Sobrado do Bispo prepárase para acoller a Semana Cultural Emular. Este evento promete encher as rúas de arte, creatividade e cultura. Do luns 15 ao sábado 20 de xullo, os veciños e visitantes poderán gozar dunha ampla gama de disciplinas artísticas, nunha contorna única e incomparable, sempre acompañadas de música en vivo tan enraizada no lugar. Emular non é só un evento cultural, é unha celebración da diversidade artística que inclúe música en vivo, teatro, artes plásticas e moito máis. As actividades desenvolveránse en diferentes puntos da localidade, transformando as súas rúas en escenarios ao aire libre, onde os artistas locais e nacionais nos deleitarán co seu talento. A semana comezará ca exposición de escultura Ferro e Lume de Andrés Conde. Seguirá o concerto de pandereteiras Vagalumes. O violín de Gabriel Macías e os oboes de Miguel Alonso e Pablo Díaz. Transformación, concerto de saxofón contemporáneo por o recoñecido músico internacional Rafa Yebra. Pinturas de Conchi Carbajo e Benito Carrera, ademais de fotografías da Asociación Fotográfica O Potiños do Carballiño e Jorge Martínez de Catalaute Estudios. Música reservada con Ruth González, Juli Feijó, Cristina Blanco e Xoan Antón Vázquez. Ademais de Noite de Jazz con Alexandre Cabanelas Trío. Rematamos Emular con Tan lonxe, tan preto, teatro na rúa, da man de Conchi Pérez, Iván Iglesias, Nerea Rodríguez e Héctor Martínez, acompañados da banda de música de Sobrado do Bispo. O obxectivo de Emular é fomentar a participación activa da comunidade, o diálogo e o intercambio cultural. Este evento busca promover a cultura e o arte, ademais de dinamizar a zona, atraendo turistas e xerando un impacto cultural positivo no noso entorno rural. Para máis información, os interesados en coñecer os detalles da programación de Emular poden visitar as redes sociais da Asociación Porta da Cadea, en Facebook e Instagram.